Valdeorras. La 1:11 y saludo ya en estos momentos. Tenemos al otro lado del teléfono a la valdeorresa Laura Fernández, cofundadora de la entidad Increscendo Colectivo. Laura, ¿qué tal? Buenos días. Hola, bo día, Aino. Vamos a empezar a falar un pouquiño desta entidade, de Increscendo, como xurde, en que momentos plantexades pois crear esta entidade e cando? Increscendo Colectivo naceu o que foi a propia semente a finais do ano pasado, por un grupo de amigos, de persoas de Valdeorras con certas inquedanzas en relación pois a temas sociais, a temas de integración, a considerar, bueno, todos somos de Valdeorras, como digo, a considerar que este é un lugar fantástico que ofrece unha calidade de vida moi boa e que debíamos tamén implicarnos un pouco pois na dinamización da propia sociedade, non? E pois así ao longo dos meses, dende finais do ano pasado ata agora, fomos artellando un pouco un mini proxecto para levar a cabo este verán coa mocidade. Que é o vosso primeiro proxecto, non? É a primeira actividade que levades a cabo. Sí, exacto. É a aula de verán. Bueno, sí, contame un pouquiño que obxectivos ten e a filosofía deste proxecto. Pois a filosofía do proxecto basease precisamente niso, en crear un espazo dinámico, lúdico, divertido, onde a mocidade pois poida relacionarse e poida sobre todo descubrir os seus potenciais, poñelos en común con outros compañeiros e compañeiras e entre todos ir construindo pequenos proxectos e todo isto pois é marcado dende o punto de vista da educación emocional. A educación emocional é un área dentro da educación que está en auxe agora mesmo, é bastante recente, está tamén apoiada, ¿no?, por descubrimentos científicos, especialmente na área da neurociencia, que demostran o impacto das emocións, por suposto, nas nosas vidas, pero incluso tamén nos procesos de aprendizaxe. Todo isto está moi en liña, por exemplo, cos contidos dos encontros familia-escola, organizados recentemente pola Asociación Vagalume e o Concello de Barco de Valdeorras. Entón, bueno, para dicir que isto, aínda que é un tema innovador, pois aquí tamén xa se está dando a coñecer e por iso en Increscendo Colectivo pensamos que era o momento para implicarnos e para levar a práctica. E temas moi importantes, como me estás a dicir, esos que igual nun día estiveron un pouquiño máis olvidados e que agora, pois, colectivos, entidades, etcétera, están a poñer en valor. Como vades a traballar con esta xuventude? A través de que actividades o vades a facer? Pois mira, imos no Paso da Rúa, por exemplo, imos crear dous grupos de 7 a 11 anos e de 12 a 16 anos. O que nos entendemos tamén que é moi importante dinamizar a interxeneracionalidade. Entón, estamos convencidos de que persoas de 12 poden cooperar perfectamente con persoas de 16 e incluso vamos a facer actividades nas que participen os dos grupos simultaneamente. A partir de aí vamos a incentivar fundamentalmente o espírito de equipo e intentar identificar en cada participante o seu potencial, as súas afeccións, os seus talentos, para que entre todos poidamos construir, conseguir pequenos obxectivos, ¿no?, que nos vayamos fixando, pero sempre dende un punto de vista lúdico, creativo, divertido, e tamén desde unha perspectiva da horizontalidade, é dicir, que todos somos compañeiros, compañeiras e que todos podemos aportar do mesmo xeito, incluídos os monitores, os pais, en fin, crear equipo, en definitiva. Neste caso falabasme da aula de verán que se vai levar a cabo na rúa, no barco tamén va a haber unha aula de verán. Exacto. E tamén dirixida a rapaces destas idades? Sí, en este caso sería só para a franxa de idade dos 12 aos 16 anos. Pero sí, exactamente coa mesma liña de traballo. A única diferencia é que na rúa estaremos 15 días e no barco ofreceremos unha semana
aínda que agora mesmo existe isto debe ser que intentamos responder ás necesidades da poboación e propoñemos dúas datas alternativas. Na rúa tiñámoslo máis claro que esta primeira quincena de xullo podía funcionar moi ben e despois preferimos que foran os propios participantes, estamos en época de vacacións, non? Pois que decidiran cando lles conviña para garantir a máxima asistencia posible. Está ben, e logo fixar unhas datas concretas. Bueno, tedes algún tipo de colaboración nestas actividades? Alguén que vai impartir estes talleres? Sí, pois mira, en primeiro lugar, permíteme dicirche que contamos coa colaboración tanto do Concello da Rúa como do Barco. Neste caso, para nós é moi importante que ambas as institucións se impliquen se comprometan, ¿no? Tamén a dinamizar neste eido a veciñanza e eles pois colaboran cedéndonos instalacións no centro das vilas, algo que para nós é moi significativo porque están demostrando con isto o valor que lle dan, ¿no? A participación da mocidade na actividade e na vida cultural das vilas, ¿no? Despois no tocante aos participantes, os colaboradores durante as actividades, efectivamente contamos con profesionais valdeorreses de distintos eidos que están tamén moi entusiasmados e ilusionados por sumarse a esta iniciativa. Concretamente temos ao pintor José Luis Prieto, alias Lili, que é un especialista en pintura mural, que non sei se o coñeces, pero ten murais e traballos feitos en Valdeorras de moitísima calidade, e para nós pois é unha sorte poder contar con el e que os rapaces e rapazas pois tamén poidan traballar man a man con el a través dun mural que ímos a facer, por exemplo, buscarei a súa obra. Sí, está recomendadísima. Logo contaremos tamén pois con Domingo Díaz, que é un produtor valdeorrés tamén de Petín, que nos vai axudar a ter un primeiro contacto, ¿no? Co mundo do cinema, a través de pequenas grabacións que podamos facer nós, etcétera. E logo, bueno, teremos colaboracións puntuais de fotógrafos, faremos tamén algunha actividade, algún obradoiro de fotografía, faremos actividades pois relacionadas coa música. Magín Blanco, en principio, pode ser un dos nosos novos fichaxes, está por confirmar, pero podería ser o caso, e tamén, bueno, de escrita, de literatura, o sea, que é verdadeiramente unha programación moi interesante, moi multidisciplinar e moi diversa. Moi interesante. Bueno, eu porque xa non cumplo a idade, pero a verdade é que me estás a convencer, Laura. Vale. Bueno, moi rapidiño porque temos un pouco tempo, perdoa. A aula de a Rúa, bueno, contame onde se pode escribir a xente, onde vai ser, bueno, se hai un máximo de persoas no grupo. Ben, pois o máximo de persoas por grupo é de 15, isto responde a unha necesidade de facer grupos facilmente xestionables, ¿no? Para precisamente traballar en equipo e poder respetar as individualidades de cada un. Entón, en todos os casos, o máximo por grupo é de 15. As inscripcións na Rúa teñen lugar no propio Concello, na Casa do Concello, e remata o prazo mañá, o prazo de inscripción. No caso do Concello do Barco, as inscripcións realízanse na Biblioteca Municipal en horario de mañá ata o 15 de xullo. E onde sería aquí, no Barco, esta aula? No Barco é no edificio multiusos do Concello. Bueno, pois rapidamente, rematamos non sin antes, bueno, preguntarche, Laura, que imagino que unha vez pasado esta primeira actividade teredes outros proxectos en mente, se teredes unha boa acollida con este proxecto. Sí, efectivamente, se a acollida é boa, se a xente pois recibe un pouco estas vantaxes, ¿no? de este enfoque, a nosa idea é seguir desenvolvendo obradoiros ou actividades puntuais ao longo do resto do ano que xa non se limitarían a esta franxa de idade, sino que poderían facerse pois iso, extensivas a adultos. Alégrome moito que neste senso pois ti xa manifestases o teu interés. O interés. Pois espero ter que falar moito e ben de Increscendo Colectivo de aquí a cando sexa. Laura, moitísimas grazas por atendernos e que vaya todo moi ben. Pois moitísimas grazas, unha aperta. Un saúdo moi grande.